Isto que é? Lavanda. A lavanda xa utilizaban as plantas saponinas, ten uns compostos que fan como xabón, rompen a tensión da auga, fan espuma e axudan a lavar e además la perfuman. Isto é a destilación de lavanda que fixemos onte, seguro que vistedes onte ao pasar que andamos por aquí, non? Ten. Entonces, isto é algo que se utiliza para facer xabóns, perfumes, bueno, para perfumar xabóns, facer colonias, para un montón de cousas, facer sequiños aromáticos e demais. Hoxe o que vamos facer é destilar, facer unha auga aromática de outra planta, tamén aromática e tamén moi común, ou moi conocida, que será o Romeu, moi ben. De acordo, sí, pero se lo dices unha vez e despois te cortas, perdes a evolución aquí. Romeu, efectivamente. O romeu é unha planta, bueno, este é algo, ten moitísimos usos medicinais. As infusións de romeu axudan a aclarar as carrasperas. Con isto tamén se fortalece o pelo, se lle dá vigor e que tenes unha melena así de anuncio, etc. Neste caso, o que imos facer é destilar este romeu, vale? Para facer unha auga aromática. E así, logo de paso, comentamos como se fan os perfumes. Botamos un poquinho e botamos de auga tamén. Ben, entonces pechamos o... como se chama isto? Este chollo como se chama? Destilador. Destilador, bien, ese realmente está ben, é correcto. Isto sirve para destilar, pero ten un nome concreto. Como se chama un destes? A que? Alrededor de tu mesa, a que? Arranca. Alambique. É un alambique, non coincides a palabra? Non. Por certo, mentras comento isto, o que estou facendo é pechalo, sellalo, neste caso con arxila, con barro das manualidades. Podría usarse miga de pan, pero bueno, o pan é para comer, non? Entonces, isto é para que vai pasar aquí? En canto lle deamos calor, que vai pasar? Que vai empezar a fermentar. Que vai facer vapor. Ese vapor sube arrastrando os volátiles, arrastrando os compostos que dan aroma ao romeu. Eses compostos de feito son grasas, por eso, ti por moito que teñas a planta en auga, esa auga non vai coller basicamente o aroma, solo con telo aí. Necesitamos arrastralo. Un aceite, sí, ti metes unha botella de aceite de oliva, metes unha ramiña de romeu e logo ese aceite se fai aromático. Pero con auga sola, ese serpentín está rodeado de auga fría, neste caso poñemos de xeo, é máis rápido, máis cómodo, e condensa. E como cando a auga, o ciclo da auga, a auga que se evapora dos mares e tal, sube a capas da atmósfera, enfría, fai nubes e despois chove, non? Pois aquí o mismo, vai chover logo, aquí, dentro do cacharretiño este. E que vai ser o que cae aí? Esa chuvia que vai ser? Que vai ser? Agua. Agua solo? Porque para coller agua xa colle na villa, sabes? Agua aromática, vai ser auga que arrastra os volátiles, arrastra eses aromas, que van a ser grasas. De feito, a ver con un poquinho de sorte, a ver se está ben cargado este romeu, que parece, porque eu le ven, pois vamos a ver incluso a capiña de grasa despois, alrededor do... ¿sí? É importante sellalo o dito, para que o vapor non se nos vaya por aí, senón non fixemos nada. De acordo? Vamos a ver como xa. Ben. Este é un alambique en pequeniño, para facer eso cas flores, para logo sacar os aceites que temos, por exemplo, aí que imos a utilizar, son os alambiques enormes, vale? Se botan toneladas de flores. A ver, hai algunha pregunta? Porque vexo, digo, non pode ser, que es que sei? Está todo ben, entendese todo? Sí? Bueno, vamos a poñelo aquí, para que tan pronto empece a chover, xa o vexamos, La verdad está tardando, ¿sí? Pero está quente, ¿no? Sí, está quente. Vale, aquí está quente, pero aquí ainda está un pouco templado. Ainda está ascendendo vapor. Vamos a dar un poquinho de tempo. E mientras tanto, dito, como non vamos a estar aí... Dale. Vamos a facer outra cousa. Entonces, como está empezando, non? Isto que temos aí, que é? Auga aromática. Isto vai ser auga que arrastrou, digamos, os volátiles. Pero solo, basicamente, auga. Solo unha capiña superficial, unha capiña pequena, a ver se logo temos sorte e se ve ben a simple vista, pois, solo unha capiña de arriba vai ser grasa, vai ser esencia.
Esa esencia logo se pode recoller e meter en boteciños así. Romeu, deste mismo estamos facendo. Un boteciño destes, costache, según a planta que sea, 5, 6, 8, 10, 12, 14 euros.